Temos aquí a Carlos Rodríguez Dacal, que é botánico, que é o que dirigiu todo este tinglao. E ela vai empezar a coordinar todo este proceso de plantación. Escoitémolo, que vai falar ele. Moi bien. Bos días e benvidos a todos como testemunhas presenciais e garantes por dereito deste acontecemento sinalado na historia do convento de San Antonio de Herbón. Emulando o comportamento e proceder de San Francisco de Asís, como botánico, levo media vida descubrindo e describindo a armonía secreta entre o ser humano e o mundo natural. No meu caso, plasmada polo reino vegetal a través de fermosas paisaxes, de artísticos xardíns e de plantas fraternais. Herbón, coa súa foresta, coas súas árbores frutais, cos seus cultivos hortícolas e coas súas especies ornamentais, constitúe unha proba real, palpable e indiscutible das esencias clorofílicas franciscanas, con dúas venerables palmeiras como elementos embaixadores. Movido por unha vocación inesgotable, impregnada con tintes de fervor e de paixón, e pola obriga de coñecer, de avaliar e de transmitir este patrimonio biolóxico do país ás xeracións vindeiras, facendo balance, é verdade que a miña dedicación non ten límites, pero, a cambio, os dons e os beneficios recibidos da natureza verde recompensan e superan con creces dita prestación. Os meus proxectos profesionais, desde fai máis dunha década, están enfocados ao estudio e a investigación das árbores monumentais de Galicia. Froito desta empresa son numerosas as publicacións sobre a materia que levan a miña asignatura, con mención especial para libros de referencia como Árboles monumentales en el patrimonio cultural de Galicia, o Irmanciño do Otero Pedrallo, o Carballo de Santa Margarida e Árbores e formacións senlleiras de Galicia. Nada máis lonxe da miña intención neste entrañable acto, créanme que é así, que vir a presumir do meu currículo. Só o uso como aval de acreditación destas palabras, que agora teñen como protagonista por antonomasia as palmeiras brasileiras do convento de Herbón. Non saben canto escribín e canto falei, sempre ben, e no seu favor, desta emblemática parella de exemplares da Vila do Sá. A condición de especialista, que me fixo formar parte de reunións de traballo para establecer a selección de candidatos, converteume nun valedor e defensor do seu ser e existir, aportando o meu grande area para a súa inclusión nos catálogos de árbores monumentais e senlleiros do fogar de Breogán. Pero, antes dos títulos e das honras, teño que confesar que sempre soñei con este día e desexei a chegada deste momento, con ou sen a miña presencia. Quero dicir que a meta primordial desde as postrimerías do século pasado foi garantir a continuidade do legado instaurado por Juan Rodríguez de la Cámara e preservado pola comunidade religiosa durante centurias. Legado expresado por dúas simbólicas palmeiras datileiras plantadas na horta, orientadas con sabiduría cara ao mediodía cardinal, ao amparo do nobre edificio conventual. Inexplicablemente, a falta de reposición a raíz da morte do último individuo desaparecido da saga, que se produxo fai xa máis de 50 anos, non só deixou en triste soedade o seu compañeiro, privándolle de efectivos lazos matrimoniais, senón tamén, despois de tanto tempo, sementou de dúbidas e puxo en cuestión a vixencia dunha lonxeva tradición que conta con máis de medio milenio de antigüedade, no suposto de que, ante a perda do único exemplar vivo, o olvido e a desidia fixeran de novo acto de aparición. Aínda que xa manifestei con antelación a necesidade e o deber da sustitución a algúns frades, o 12 de abril de 1999 enviei unha carta ao convento para deixar constancia por escrito da conveniencia de levar a cabo tal plantación, debido á entidade histórica, cultural e botánica das palmeiras. Naquel entón non obtiven resposta por parte da comunidade franciscana. A espera dunha nova oportunidade, nunca me olvidei desta asignatura pendente, facendo partícipe a moita xente a través das miñas actividades. Como botóns de mostra do que digo, obtendo por parte dos destinatarios unha receptividade unánime e absoluta sobre o tema,
son noticiables os cursos de formación que impartín sobre árbores monumentais que acercaron ata este escenario a centos de cursillistas, algúns deles exalumnos do convento, ou a conversa mantida sobre o asunto co padre Xorna en Compostela. Deixando constancia das ganas de algún exalumno participante nestes cursos por acometer esta empresa, sen resultados positivos, o destino tíñame reservado unha grata sorpresa que, en consonancia coa súa trascendencia, puxo un broche de ouro ao evento. Ven a colación para compendiar o camiño andado o lema que figura no escudo nobiliario de Camilo José Cell: el que resiste, gana. De tal maneira que algúns destos cursos de formación, o seu paso polo convento das Terras Rosalianas, contaron coa asistencia como oínte vocacional do padre Feliciano Gómez Vigide, que escoitou con atención as miñas explicacións e tomou boa nota das recomendacións e suxerencias. En decembro de 2009, inesperadamente, recibín unha chamada telefónica súa desde Vigo, amosando unha intención animosa e boa disposición para converter o proxecto en feliz realidade. Aceptei a proposta de mil amores, e meses despois, en os meses posteriores, como coordinador, púxenme ao fronte de tan loable empresa, contando con moitas mans amigas, coa participación da comunidade franciscana, de exalumnos do convento, de institucións, de profesores, de artistas, de viveiros, de xardineiros, de parroquianos, etc. Para todos, desde o fondo do meu corazón, un sentimento emocionado, moitas gracias pola implicación e a complicidade. Pero, sinceramente, teño que poñer nome propio, sin que ninguén mo pida, a un colectivo humano, os exalumnos do convento de Herbón, e a unha persoa, Roselio González Fernández Escaleira, polo seu altruismo e a súa xenerosidade, como patrocinadores desta noble iniciativa e loable aspiración. A dicir verdade, non foi o móvil económico o desencadeante da súa colaboración, senón a pegada que deixou na alma desta xente a estancia neste sagrado lugar como xesto e en correspondencia pola recepción de tantas ensinanzas formativas e bens espirituais. Co proxecto xa en marcha, a implicación do bo amigo Roselio foi trascendental en todos os frontes para o éxito final, polo que é merecedor dunha gratitude especial. Sen fontes documentais que o certifiquen, a tradición conta que as palmeiras chegaron ata o convento de Herbón por obra e graza de Juan Rodríguez de la Cámara, ou Juan Rodríguez del Padrón, ao regreso da súa viaxe a Terra Santa a mediados do século V, encargándose el mesmo da plantación dos exemplares orixinais. Desde entón e ata a actualidade, a comunidade religiosa ocupouse da reposición de cada un dos pés desaparecidos, por causas naturais ou accidentais. A ausencia da documentación fundacional queda compensada pola abundancia de citas, escritas e ilustradas nas seguintes centurias, que evidencian a súa presencia ininterrompida na residencia conventual. Valores intrínsecos e extrínsecos, como porte corporal, antigüidade plurisecular, rareza florística, condición monumental e senlleira, connotación artístico-literaria, folclore e tradición, bagaxe documental e bibliográfica, etc., son os responsables da categoría que se lles outorga, convertindo este par de palmeiras nun dos rexistros monumentais arbóreos máis sobresaíntes e cimeiros da xeografía galega. Por forza, teño que dedicar unhas palabras á sexualidade das palmeiras, aspecto ao que non se lle prestou atención ata o momento. Como lle ocorre aos seres humanos, presentan sexos separados, é dicir, hai pés masculinos e pés femininos. Nada sabemos da condición sexual de toda a saga de palmeiras antecesoras, xa que ninguén se preocupou de tal aspecto. A falta de investigación, por consulta de documentos, ningún frade da comunidade recorda ver ou comer dátiles no que respecta aos últimos exemplares. A determinación do sexo do individuo que vive no convento desde principios do século pasado foi un tema fundamental que centrou a miña atención coa idea de que a parella conte con representantes de ambos sexos. Debido a que só se pode saber a través das flores,
esperei ata a súa aparición a finais da primavera deste ano, para examinalas. Con total seguridade, trátase dun pé masculino, polo que a palmeira que hoxe plantamos é un pé feminino. Este evento tan concorrido, conmemorado dentro do ámbito conventual, inserto no segundo ano xacobeo do século XXI e do terceiro milenio, coincidindo coa familiar e sinalada xuntanza anual de exalumnos, marca un antes e un despois na dilatada existencia das palmeiras datileiras. Pon un aura radiante que orla o seu precio e valor. Constitúe un fito sin precedentes na súa fama e celebridade. San Francisco de Asís, Juan Rodríguez de la Cámara, a comunidade franciscana, o pobo de Padrón, Galicia inteira e as xentes de alén de fronteiras, estamos de festa e de noraboa con este acto no que conviven e danse a man a sinxeleza propia da orde franciscana e a exaltación merecida deste ben do patrimonio natural. Demostración inequívoca da amizade, do compañeirismo e da irmandade entre o home e a árbore nos lares galegos. Testemunho solemne da gloria e da grandeza que caracteriza a esta parella de monumentos arbóreos que vexeta no convento de San Antonio de Herbón. Botando unha mirada retrospectiva, amosamos un agradecemento infinito a todos os frades e as persoas que se involucraron durante centurias neste fito de testemunhos en parangón na cultura da árbore de Galicia. O presente, como asistentes e partícipes in situ desta lección exemplar, convértenos en destinatarios, en receptores e en benefactores do prezado legado recibido. O futuro será un tempo cheo de esperanzas, de ilusións e de promesas. Está nas nosas mans a responsabilidade de preservar e de manter a vixencia deste tesouro verde para as xeracións vindeiras. Tamén é o noso deber acometer un proxecto de estudio e de investigación sobre a historia, a cultura, a botánica e a vida das celebérrimas palmeiras datileiras que remate nunha publicación editorial consonante coa súa categoría. Como expresión de cariño cara ás populares, carismáticas, monumentais e ben queridas palmeiras datileiras do convento de Herbón, ao final das miñas palabras, coa seguridade de que non olvidaredes nunca este acontecemento, o desexo de que contribuades ao seu coñecemento e posta en valor, e a esperanza de que, en correspondencia a tanto afecto recibido, nos deleiten coa súa presencia e nos obsequien todos os anos con saborosos dátiles, pido un aplauso para elas. Nada máis e moitas gracias pola vosa asistencia.